O grupo Fercosti, encargado da instalación da pista de xeo no Malecón de Ribeira, apura estes días os últimos detalles para que poida estar operativa de cara xa a esta ponte festiva. A previsión da Asociación de Empresarios de Ribeira é mantela ata o 12 de xaneiro para favorecer que veciños de toda a comarca do Barbanza poidan gozar desta oferta de lecer durante o Nadal sen ter que desplazarse ata as grandes cidades. Todos os rapaces de todo o concello de Ribeira, indistintamente sean do centro ou de todas as parroquias, poidan disfrutar desta pista de hielo. Vamos a facer un amplio desglose de como poder participar tanto en AMPAs, tanto en colegios, tanto en clubs, tanto en calquer sector de rapaces que queiran participar ou que queiran disfrutar da pista de hielo. Vamos a poñer días e horarios para que realmente podan disfrutalos a precios moi económicos. En ese sentido, como digo eu, desde a asociación, a pista vais a montar para disfrute de toda a comarca do Barbanza, para que, digamos, podamos ter e dicir que non teñan sempre que desplazarse a outros concellos para poder disfrutar da campaña de Navidad. Aínda que a iniciativa parte da Asociación de Empresarios, conta coa colaboración dos concellos de Ribeira, A Pobra e Portodosón, como primeiro paso para mancomunar eventos deste tipo que serían moito máis custosos se se ofrecesen de xeito individual. Os establecementos destes municipios repartirán entre os seus clientes entradas para a pista de xeo, como incentivo para mercar no comercio de proximidade. Os nosos comerciantes van a dar entradas para Ribeira e estamos encantados de participar, xa digo, de maneira mancomunada neste tipo de actividades e, sobre todo, no Nadal, que está sendo unha data que cada día colle máis forza, non só para que disfruten os veciños, sino tamén para crear o que é riqueza a nivel económico. Y desde la Concejalía de Mercados, intentaremos también, a lo que lleguemos, intentaremos entre 400 y 600 entradas, si puede ser, para promocionar también la compra también de nuestros productos marineros, y tanto en fruterías, en pescado, también apoyando a nuestro mercado municipal. O prezo xeral da entrada é de 7 euros, aínda que haberá bonificacións para grupos escolares.